Esther Miriam Zimmer naceu no Bronx, Nova York, en 1922. Sempre destacou nos seus estudos e ao finalizar o bacharelato conseguiu unha beca para estudar bioquímica no Hunter College de Nova York. Aínda que os profesores e demais persoas duvidaban dela por ser unha muller nunha carreira de ciencias, ela seguiu no seu empeño e despois de finalizar a súa licenciatura, obtivo o título de máster en Xenética pola Universidade de Stanford. Esther casou co tamén biólogo Joshua Lederberg e no ano 1950 defendeu brillantemente a súa tese doutoral dedicada á xenética das bacterias. Durante a súa vida, Esther fixo grandes descubrimentos e investigacións, entre as que destacan o descubrimento do bacteriófago lambda e o seu ciclo, o factor de fertilidade de Escherichia coli, o método da réplica en placa e a colaboración no entendemento dos mecanismos xenéticos de transdución especializada. Unha das maiores aportacións foi a demostración de que as mutacións son aleatorias e previas ao mecanismo de selección natural. Para elo, aplicando a réplica en placa, obtivo cultivos bacterianos idénticos que desenvolvían resistencia á penicilina nas mesmas colonias, o que únicamente significaba que a mutación da resistencia fora previa ao contacto co antibiótico. Esther foi unha gran muller que loitou durante toda a súa vida para poder investigar, a pesar de ser unha muller. Faleceu en novembro de 2006 aos 73 anos.